Que tal, Oxe, no pregunto Iro, continuamos a falar de deporte, en este caso, de deporte feminino, imos falar do Santiago Futsal, pero do seu equipo de rapazas, do Santiago Futsal a Gaiola. Oxe, acompáñanos o adestrador Manu Reimóndez, que xa o conocemos tamén doutras ocasións que nos ten visitado aquí en Correo TV. Manu, benvido. Moitas gracias, Silvia. Moi boas, ademais, xa te chamo Manu así con toda a confianza, non? Si, hai confianza, e hai relación. Imos comezar polo principio, para quen non saiba de onde xurde esta sección feminina do Santiago Futsal, hai que contar que xa existía o club a Gaiola, que era de fútbol sala feminino, e a temporada pasada decidiuse e de deuse esa posibilidade de que se unira ao Santiago Futsal para incorporar esa sección de rapazas ao club máis punteiro neste deporte na cidade, unha temporada, polo tanto, como foi esa experiencia, esa primeira etapa? Pois pues, son, hombre, eh, positiva, dende logo, líneas erais eh, positiva. Eh, con, como, diste, a fusión chegou a temporada pasada, do clube a Gaiola, a sede a Gaiola e o Santiago Futsal. Eh, tivemos dous equipos este ano, e, bueno, unha experiencia moi, moi bonita, con moitas rapazas, eh, cumplindo, cumplindo os activos, eh, e, bueno, moi contentos. Dous equipos, como nos dis, dous equipos que xogan en local. Uh -huh. e cumpristes os obxectivos, acabas de dicir que a intención era cumprir C que vos marcarais, e que conseguistes. Sí, bueno, pretendemos seguir a liña do do clube en xeral. Hai que facer un traballo moi bo de base, e escapar un poñquiño os resultados. É difícil, sobre todo porque convencer a rapazas de que o resultado eh, non é un objetivo que ten que chegar do traballo e de, de, de cumprir outros objetivos, pois non é sempre fácil. A todo o mundo lle gusta gañar, e eh, competir buscando tamén un poquinho resultado. Pero, bueno, no Santiago Futsal se traballa moitísimo a base, foi algo que, que nos chamou a atención cando chegamos ao clube. Hai moi, moi vos entrenadores, hai moi vos e monitores, E, bueno, O que buscamos esta primeira tempada foi, eso foi seguir esa línea que nos marcaron eles, cumplindo obxectivos moi concretos, eh sobre todo fomentando pois pues, o traballo dende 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 a base, o máis o máis básico para que cando cheguen a retos máis complicados teñan un un seguro detrás. Notousen entón o o cambio con esa fusión co Santiago Fuzal. non sei se cambiaron moito os os métodos de de traballo? Si, sí, si sí cambiaron, si. Sí. Antes eh o clube que no que, no que estábamos eh, traballaba un poquinho máis eh, a parte social e a parte deportiva pois pues, era un complemento. Uh -huh. Facíamos deporte e buscabas que as rapazas estiveran contentas facendo deporte Pero, bueno, non lle dadas quizáis tanta importancia a continuidade, a preparar un, unha base para que o día de mañan pois, pues, podan ter, ter eh, outra, outra, experiencia máis, máis asentada. No Santiago Futsal sí que é certo que sí que se lle dá moita importancia esa base, co cal o, o, método de traballo tamén tamén cambia un pouquiño. E creemos que é moi positivo que sexa así, claro. Esta primeira temporada era quizáis un pouco para ver como ía esa fusión, como ía esa sección femenina dentro do club. Sentídevos xa plenamente formando parte do Santiago Futsal, sentides que so desde esa familia? Dende o primeiro día prácticamente. Xa comentábamos nunha, nunha Visita previa que o recebimento foi moi bo. Eh, continuou sendo así toda a tempada. Eh, participamos moi activamente nas actividades do do clube, nos incluso nos partidos do primeiro equipo, a rapazes colaboran. E eh, bueno, recibimos en todo momento ese apoio, tamén a confianza para para deixarnos traballar, eh para sacar adiante iniciativas que temos na na parte social da da sección. Eh, a verdade é que sí que estamos moi contentos. Non sei se tites oportunidade de falar algunha vez con Santi Valladares, porque este home está a tope de traballo sempre. Sí. Non sei como tía adestrador da da sección feminina se algunha vez poideches compartir ideas, intercambiar algunha opinión con Santi. Si, sí, eu creo que un, un dos secretos do do funcionamento da, da, bueno, do clube de todas as categorías, a cercanía que hai entre entre todos. Periódicamente hai reunións, hai comentamos eh situacións concretas, incluso temos reunións formativas. Eh hai un trato moi cercano, tanto con con Santi como con Mon, pero incluso con con outros membros da, do primeiro equipo, co, co as personas pues, con coas persoas responsables pois con con Graciela, con con Alberto, con con todos, Hai realmente unha relación moi cercana e sí que se preocupan eh, de que de que as cousas estén estén indo ben, de calquera necesidade que podamos ter, eh sobre todo de calquera duda que é unha facilidade moi grande a hora que te podas atopar cun, cun problema puntual e poder chamar o, o entrenador do primeiro equipo e consultar ah. esa situación con el eso non ten precio, evidentemente E as rapazas, como, como levan? Ti como ves a súa evolución dende que estades formando parte do Santiago Futsal? Pois, eh, eh se ven é certo que o principio, eh, claro, o cambio de filosofía, si sí que o notaron, ahora están completamente adaptadas, tan contentísimas eh, eu, coidamos que, que lles gusta a forma de traballo tampouco <laughs> tampoco sei o sei seguro pero bueno si eh, sí, a impresión que me dá é que lles gusta a forma de traballar eh, en xeral piden incluso máis adestramentos eso normalmente é bo, sinal e eh, bueno Creo que, que sí, como te digo, creo que, que é positivo para todos, tamén para elas, evidentemente, porque son as, as, as primeiras implicadas que, os, os cambios eh, se estén, se, estén, levando a cabo desta maneira. Porque que significou para vos como club que o Santiago Futsal se fixara na gaiola e vos propuxeran esa idea de formar parte do, de, deste club que, como decía antes, é o principal club de fútbol sala que temos na cidade, está na máxima categoría, así que como tomastes tamén? Pois como unha reafirma, reafirmación, perdón. Eh, sempre pensas que, bueno, que sí, que tes iniciativas, que sacas adelante proxectos, pero, bueno, tampouco sabes se si realmente sirven para algo. Tes momentos de baixón porque, bueno, ves que, que as cousas, o mellor, non cambian todo rápido que ti queres que cambien. E, bueno, sí que te atopas nunha situación a veces que, que non sabes se si se merece a pena seguir. E, cando chegou a chamado Santiago Futsal, eh, fomos conscientes de que, de que sí, de que merece a pena facer as cousas como as facemos, de que melloramos eh, a cada momento, de que aprendemos moitísimo das cousas que se poden facer quizáis de outra maneira máis efectiva, e como te digo, sí que foi, un, foi unha reafirmación por eso, porque eh, o apoio total do clube o temos para, para seguir sacando adiante as actividades, en a parte deportiva pois conseguimos mellorar tamén, co cal, pois, é moi positivo porque digo eu, no tema económico está complicado, por xa sabemos como está a situación económica en Xeral, no Santiago Futsal en particular, pois pues atopouse cunha serie de problemas dos que están intentando sair, dende que Ramón García colleu o, o club, se fixou un pouco cargo da, da situación, así que a nivel económico supoño que tampouco repercutiría moito na, na gaiola, non? Mais ou mellor a nivel imaxe, a nivel promocionar o fútbol sala feminino. Sí, a ver, nos evidentemente calquer necesidade que teñamos está coberta polo club. Tamén pretendemos que ese apoio que temos detrás de, de Andallanos, pois se manteña uh -huh. para eh, non ser un gasto máis, non, non ser unha preocupación máis para, para o clube. Hai moitísima xente traballando para que a situación, como ti dís, complicada, mellore, eh, pero, bueno, co traballo de Miguel, co traballo de, de Pablo, co traballo de Ramón, eh, as cousas van saindo pouco a pouco. E nos tamén, de alguna maneira, temos que poñer o, o noso graniño de área, aunque sea moi pequeniño, pero bueno, para que estación situación mellore, claro. Por decía eu a imaxe e como vos pode influir formar parte do Santiago Futsal para que o fútbol sala femenino sexa un pouco máis recoñecido. Supoño que tamén axuda, non? Eu creo que sí, que é positivo, claro. Evidentemente, eh, temos moitísima máis visibilidade, chegamos a máis rinconciños coas co nosas iniciativas, é algo fundamental. Se ao final as, as cousas que faz non teñen repercusión, é máis complicado que, que sean que sean eficaces. Entón, si sí, coidamos que, que eso, que, que é fundamental eh, o paso que se deu para, para que teña máis má repercusión todo, máis visibilidade de todo o que facemos, sí. O caso que ides continuar unha nova temporada formando parte deste club, que, que horizonte ves? Que, que objetivos vos propoñedes para esta nova campaña? A corto plazo, no tema deportivo, pois eh, vamos a seguir competindo na, na categoría local, cos dous equipos, E, eh, bueno, temos que dar un pasiño máis. O ano pasado traballamos un determinados objetivos, este ano eh, temos que traballar outros máis avanzados. Eh, queremos seguir nesa línea de, de facer as cousas moi ben e moi pouco a pouco. Evidentemente, ten, a sección ten que ir para, para arriba, ten que ir ascendendo, pero, bueno, eh, dende a coordenación de, do club en Montbarreiro man, de, marcanos moi moi ben a línea no sentido de que as cousas teñen que facerse ben e sen prisa é o que, o que faremos este ano. Novos objetivos, pero bueno, é a mesma ilusión de sempre. Cantas xogadoras hai agora no Santiago Futsal a Gaiola? Moitas, moitísimas. <laughs> eh, este ano estamos eh, traballando con 36 xogadoras. A repartir entre dous Entre dous equipos. equipos. Sí. en principio, sí, dous equipos. Eh, bueno, son moitísimas xogadoras, evidente. Pero bueno, eh, eh, que también es muy difícil de ir fora cuando recibes la llamada de una, de una jugadora que tenga ilusión, que tenga ganas, que, que le llama atención algo que faz de una manera diferente a otros clubes, eh, con ese planteamiento es, es muy complicado irse a la fuera. Entonces, pues eso, siempre intentamos, procuramos que, puedan, que se puedan incorporar todas. Eh, bueno, ahora mismo sí, es complicado sacar adelante de estramientos con 36 personas, todas juntas. Sí. Pero bueno, eh, también estamos muy contentos de que, de que haya tanta, tanta demanda. porque os dos adestramentos hai que ir pedindo sitio nos pabillóns, non? Cousa a veces un pouco complicada. Moito. É unha das, das limitacións coas que nos atopamos, sí. É, evidentemente, é unha limitación que quizáis non se xa culpa de nadie, dende, de, vendo desde un punto de vista de, de que somos moitísimos clubes na cidade, as instalacións son as que son e, bueno, hai que axustar horarios é complicado e, eh, sí, claro que nos gustaría poder contar con instalacións fixas eh, donde ter o material permanentemente donde, con uns horarios organizados pero bueno, pouco a pouco creemos que sí que se van a ir conseguindo sí. con tantas rapazas como dices, a repartir entre dous equipos non sei se pode haber algunha idea, ainda que sexa nun futuro, ou mellor non moi cercano, de que se poidan facer o maior máis equipos, incluso algunha sección de para nenas máis pequenas. Iso sí. pasa pola vosa idea. Si sí, si, sí, está proxectado. a idea é crecer eh no deportivo, avanzando e subindo de de categoría e tamén nese sentido. Queremos contar con máis equipos, queremos contar con evidentemente con, con base tamén en canto á idade. Sí que nos gustaría, sí. Porque sabemos que o Santiago Futsal, unha das súas particularidades, características, é que traballa moito coa base, é un equipo que xa vende de hai moitos anos, ten moitos equipos e, nas categorías inferiores, pero falta o mellor esa sección femenina nesa, nesa base, non? Así que deixámolo aí en proxecto. Sí, a corto prazo, o vaya. <laughs> a corto prazo, non? Esperemos bueno. que sí. <laughs> E a nivel deportivo, que crees que poden facer o oh, estes dous equipos nesta temporada? Como te dicías, ao final os resultados non son o que máis vos importa, pero sempre un poquinho de ambición sí si que, que dá un pouco de, de vida, non? Sí. O que pasa é que moitas veces eh, dá a sensación de que como, como formas parte do Santiago Futsal xa tens que gañar os partidos, todos uh -huh. os partidos, polo nome e non é así nos polo menos non, non temos marcado ese, ese obxectivo é certo que tamén é un pouco un elemento diferenciador pero bueno, temos que dar prioridade a, a que nos partidos se sigan unhas pautas determinadas e se, se cumpran pequenos obxectivos eh, en cada partido que é o que nos importa é o que de alguna maneira fai que, que a semana sea positiva fruto dese de de traballo, dese de de objetivos, ten que chegar a un bo resultado. Pero se non chega e se cumpren os objetivos, o traballo está ben feito. Non hai que botarse as mans a cabeça por no, nada, non no pasa que nada. Que no. <laughs> Non sei que que pensades que pode facer máis o o Femenino feminino no Santiago Futsal porque implicación non falta, porque temos que decir que as rapazas teñen ademais, unha peña sí. e, e para animar o o primeiro equipo do Santiago Futsal, ou xa que implicación total. E logo hai esa parte que que ti nos dicías que xa venda gaiola, esa un pouco unha labor social con mm. con distintos eventos que que organizades e de seguir nese nese camiño de implicación é fundamental, o sea, é unha parte fundamental a sección, a esa doble vertente, a, a deportiva e a, e a social. A, a rapazas si, sí, teñen unha dende o primeiro día que crear unha peña, a, a peña Santiago Futsal a Gaiola, aberta a cada persona, non é unha peña cerrada uh -huh. para para xogadoras, eh e animan os os compañeiros do primeiro equipo en cada partido. Paralelamente, pois tamén colaboran co Bueno, nos nos partidos de primeiro equipo, pues pois, co co traballo que hai que facer de organización, e despois na parte social, si este ano haberá, haberá unha nova edición do evento de Pedra, unha nova edición do torneo de idade, <laughs> <laughs> sabes que ia empezando a adestrar. Sabes que nunca adestro. <risos> <risos> bueno, non pasa nada, con que estés nos conformamos e eh, agradecemos. Eh bueno, si sí, eh gustaría nos gustaría pois pues, eso, seguir de alguna maneira pues, con con todas as actividades que que facemos pois colaborando da maneira que, que non se xa posible coa Fundación Andrea, creemos que é uh -huh. un proxecto moi, moi, moi importante que, que todos debemos apoiar. E, bueno, este último ano e fixemos incluso unha visita, fixemos unha visita ao, á Escola Infantil do, do, Hospital Clínico e a experiencia foi, foi impresionante. O que aprendemos nesa, nesas dúas horas foi absolutamente inesquecible. Polo que nos gustaría Por un lado, animar a a todos os clubes a que fan eso, a que a que visiten a escola eh dunha forma organizada, claro, porque evidentemente uh -huh. eh, hai que hai que ter cuidado con hai que hay que saber a, a onde vas, pero si sí nos gustaría que que todos os clubes oficiaran, que colaboraran de algunha maneira, pues, eh, levando pois pues, eh, algún objeto que lle poida facer falta aos nenos, eh e sobre todo por eso, porque a experiencia non no se olvida. Quer dizer que estas rapazas do, do Santiago Futsal da Gaiola apuntanse a un bombardeo, porque tamén xa vimos algunha facendo de speaker de eh, todo este, <laughs> nesta pretemporada nun, sí. no torneo no desafío Star Center. Dizlle, ponte aí, eh, atrévense con todo. Pero creo que por, por eso, por eh, a conciencia que teñen de, de clube. Se formamos parte dun clube, temos que facer de todo. O que, o que faga falta, pois pues, aí temos que estar. E sí que é certo que a implicación da, da sección femenina... Eh, é evidente. En, en todo o que fai falta, pois pues aí están. E, bueno, eh, tamén un orgullo que sexa así para, para os astradores. Bueno, voulle vou lanzar unha mensaxe ao, equipo masculino que xa que ten unha peña da sección femenina que se animen aí un pouquiño non? Pois, pues, a, eh, a facer tamén algo, unha peña. É estupendo que sexas tío a que o diga. <laughs> sí, a ver, Así que eh, me voten a minhas as culpas Claro, no claro, claro non, É certo que, que, que si teñen interés E si siguen, preguntan mm. eh, bueno, Os partidos hasta, hasta bueno, novembro non, non comenzan Pero bueno, si sí, queremos que si sí, que van a estar aí Como sempre e, no que non vayan con pancarto, o mellor Ou non se xan tan ruidosos como as rapazas polo menos que, que estén atentos. Eh? Si, sí, o apoio se agradece, ainda que non se xa ruidosa como ti dices. <laughs> bueno, a culpa a ti non xa van a votar, vai vir para min. esperemos, esperemos. A ver o Benres, resaxe Bueno, mañá falaremos con Santi, que ademais da eh, rolda de prensa previa ao partido do, do Benres, así que algo tamén lle, lle preguntaremos sobre este asunto. Xa para ir finalizando, eh, quería que me fixeras unha valoración de como está o fútbol sala feminino En Galicia e concretamente en Santiago, polo que decíamos que quizáis ao xuntarse este equipo co Santiago Futsal se lle dá máis proxección, pero a situación en xeral porque parece que a veces mm, a xente ten a idea de que o fútbol sala ou calqueira deporte en versión femenina non é tan vistoso ou non gusta tanto. Realmente as rapazas tamén saben xogar ao fútbol sala, non? Esa opinión a tes eh, mentres non vayas a un partido. No momento en que ves un partido, xa cambias por completo de, de, de opinión. Si sí que é certo que a priori pode parecer así para moita xente que non ten relación, que non ten, bueno, si sí, relación con, con esa realidade do fútbol sala feminino, pero bueno, sabemos que, que non é certo. Hai xogadoras eh, de moito nivel, hai xogadoras que non teñen moito nivel, pero o esforzo é exactamente igual que o esforzo nun, nun, equipo masculino. E bueno, simplemente tes que ir a un partido para cambiar de opinión. En canto a situación, eu creo que está repuntando un poquiño que últimamente se está dando repercusión un poquinho máis. Eh, sí que é certo que si seguimos eh, vendo diferencias a nivel, sobre todo mediático, hai moitas diferencias. Unha, unha actividade concreta dun equipo masculino pois soe ter máis repercusión que a mesma actividade nun equipo, nun equipo femenino. Eu personalmente non entendo esa situación. Pero, bueno, eh, sí que creemos que clubes importantes da cidade están, están apostando por a creación de sección femenina. Sí. Bueno, pois, o so, valla que vayan mellorando esa, esa opinión. Eh, a min, dende logo, pareceme que as rapazas xogan moi ben a todos os deportes. Eu farei o que poida, como sempre, nese torneo de Nadal o que me invitades eu fago un pouco o, o ridículo, pero faise o que se pode. A ver se podo adestrar este ano un poquín. Estupendo, moitas gracias. <laughs> gracias, Manu. E nos voltamos mañá con máis entrevistas no Pregunto de Logracías por atendernos.